tardes a todos e a todas a este acto no cal o Concello de Ribadumia se comprace en darles a benvida e lles agradece de antemán a súa presenza. O 3 de decembro de 2010 deixábanos Francisco de Asís Fraga Castro, que durante a maior parte da súa vida se entregou de xeito exemplar ao labor de bibliotecario. Pero non só facía as funcións propias de encargado da biblioteca e fomentaba o hábito lector nos seus usuarios, senón que axudaba con entusiasmo e empeño os xóvenes de varias generacións a sacar adiante os seus estudos. Cuco, como todos o coñecíamos, era unha persoa afable, cariñosa, cunha enorme bagaxe cultural que deixou unha fonda pegada non só en familiares e amigos, senón en todas as persoas que durante anos pasaron pola biblioteca municipal, primeiro na Casa Consistorial e máis adiante no lugar que ocupa hoxe en día, nesta Casa de Cultura de Ribadumia. Dende o Concello de Ribadumia consideramos que pola súa trayectoria vital e profesional Cuco merecía ser recoñecido cunha homenaxe para que o seu recordo permanecese no tempo. Deste xeito, a proposta do equipo de goberno, o Pleno Municipal de Ribadumia, o pasado mes de maio, acordou concederlle á Biblioteca Municipal o nome de Biblioteca Municipal Francisco de Asís Fraga Cuco e a colocación e posterior descubrimento en acto público dunha placa que levase o seu nome. Ten a palabra agora o señor alcalde de Ribadumia, David Castro. Gracias, Mar. Boas tardes a todos e a todas. Benvidos a este acto. Para esta corporación e para min como alcalde de Ribadumia, esta homenaxe a Cuco supón, ademais dunha fonda satisfacción, saldar unha débeda de recoñecemento e agradecemento que o pobo de Ribadumia tiña coa súa figura e coa súa labor, xa que foi o primeiro bibliotecario do Concello de Ribadumia o 7 de febreiro de 1983, e sendo alcaldesa doña Lola Agüido, que doña Lola foi a primeira a socia número 1 da biblioteca. Dende hoxe, o recordo de Cuco estará presente para todos nós no lugar que, ademais de ser o seu centro de traballo, era o centro de formación e asesoramento dos mozos e mozas do Concello e tamén fora deste Concello. Do mesmo xeito que era o centro de tertulias e debates cos xóvenes máis inquedos daquela época, lugar no que se aprendía a pensar, a intercambiar opinións dun xeito sano, moderado e desinteresado. Dende o Concello de Ribadumia, en nome de todos os veciños e veciñas, quero agradecer á súa familia a doazón de gran parte da biblioteca persoal de Cuco para a Biblioteca Municipal, que dende hoxe vai levar o seu nome, Francisco de Asís Fraga Cuco. Unha colección de libros que el foi xuntando con cariño e esmero durante toda a súa vida e que agora, gracias á súa generosidade dos seus familiares, todos os amigos da cultura e da lectura, poderemos consultar e disfrutar. Así mesmo, un retrato de Cuco quedará colocado na biblioteca para que, de algún xeito, a súa figura siga ben sellada á mesma, feito que tamén se debe agradecer aos seus familiares por tal aportación. E tamén agradecer á súa familia a predisposición e axuda á hora de organizar este acto. Antes de rematar, quero agradecer tamén á agrupación Músico Cultural de Ribadumia a súa presenza acompañando e enriquecendo co seu bo facer musical este acto de homenaxe. Sabemos do importante que era para esta agrupación Músico Cultural de Ribadumia a figura de Cuco, posto que foi un dos seus maiores impulsores. Gracias a todos pola súa presencia hoxe aquí neste acto homenaxe a Cuco. Procederemos a continuación ao descubrimento da placa que leva o nome de Cuco
E para eso, por favor, pedimos que se acheguen algúns representantes da familia del para, xunto co señor alcalde, levar a cabo este acto. Aquí está Melita. Acompañará este acto a interpretación por parte da agrupación músico-cultural do himno galego. Agora Melita vainos a dedicar unhas palabras no nome da familia de Cuco. Voy a leeros unas palabras que ha escrito su sobrino Manuel, que no puede estar presente hoy en este acto. Entonces solamente es leer lo que él pone aquí. Unas de Jaffa. Yo iba a leer aquí. En representación de la familia Fraga Castro, tan solo unas palabras para agradecer al Ayuntamiento y a todo el pueblo de Ribadumia el sentido reconocimiento del que hoy es objeto nuestro querido hermano Cuco, así como el hondo sentimiento de cariño y respeto que siempre le transmitieron los vecinos a lo largo de su vida. Cuco, humilde por naturaleza, nunca fue muy proclive a este tipo de actos, ya que le bastaba con el afecto y la consideración que siempre le brindaron quienes tuvieron la suerte de conocerlo y tratarlo en persona. Pero sin duda se habría sentido muy orgulloso y agradecido al observar que su amada biblioteca municipal, a la que destinó todo su esfuerzo y dedicación, llevaría algún día su nombre. Cuco fue sin duda un bibliotecario emblemático y muy querido, pero su auténtico trabajo, más allá de la gestión de los libros aquí contenidos, fue el de enseñar y ayudar a los numerosos jóvenes y niños que se acercaban hasta aquí en busca de sus sabios consejos y su incondicional apoyo para mejorar en sus estudios y aprobar los tan temidos exámenes. Por ello, Cuco, más que un bibliotecario, fue ante todo un gran profesor para muchos de estos alumnos que obtuvieron en él un respaldo clave para su formación. Cuco ha visto cumplidos dos de sus grandes sueños:
gracias a esta biblioteca que hoy lleva su nombre. El sueño de poder enseñar, su auténtica vocación y el honor de ser reconocido por ello. También quiero agradecer a la agrupación músico-cultural de Ribadumia porque ha estado siempre en continuo contacto con esta agrupación y que siempre le dedican alguna composición en sus intervenciones. Y se acuerdan, lo tienen siempre en su mente y hay que agradecerle a todos los niños que ya lo han conocido y que a él le regalaba caramelos y cosas de este tipo. Su agradecimiento, vamos. Muchas gracias a todos por vuestra asistencia y muchas gracias al Ayuntamiento por este acto. Bueno, como colofón a este acto, a Agrupación Músico-Cultural de Ribadumia van a interpretar unhas pezas moi do gusto de Cuco, que amaba realmente a música, quería moitísimo os componentes da Agrupación Músico-Cultural, e decirles tamén que unha vez remate a actuación da agrupación, aquí no hall da Casa de Cultura hai unha pequena exposición de esta biblioteca persoal que tan amablemente a familia de Cuco legou para que formase parte dos fondos bibliográficos da biblioteca e que todos agora pois poidamos disfrutar. Así mesmo tamén, bueno, pois hai unha pantalla onde hai exposta unha fotografía, unha imaxe de Cuco que por problemas, bueno, da luz que había aquí, pois fora non se vía ben e a tuvemos que colocar ali dentro. Nada, decirles que de parte do Concello, parte de toda a corporación, moitísimas gracias pola súa asistenza. Simplemente que, bueno, aparte desta homenaxe que hoxe lle rendemos aquí todos, familiares, amigos, autoridades, agrupación músico-cultural, a Cuco, nomeando a biblioteca co seu nome, consideramos que tamén sería unha gran homenaxe para el e que ele estaría moi satisfeito se vira que todos, especialmente os máis novos, as novas xeracións, continuasen o seu exemplo e se dedicasen a ler. Por favor, moi importante inculcarlle aos máis novos, como a él lle gustaría seguro, o hábito da lectura. Moitas grazas a todos e boas tardes.